que todo o que se faga sen nós faise contra nós, para deixar claro que estamos fartas das leis baleiras e ficticias, afastadas da realidade ou deseñadas como parches os problemas sistémicos que padecemos. Facemos greve, facemos folga de mulleres para exigir que as políticas públicas deben ser deseñadas polos feminismos e tomadas a serio, financiadas e veladas na súa eficacia e cumprimento. Facemos folga de mulleres para berrar como hoxe que estamos fartas dun sistema educativo que reproduce as lógicas patriarcais do poder e as súas violencias, para que as políticas educativas sexan de unha vez serias e radicais, atallando os problemas desde a base e a raíz. Facemos folga de mulleres para exigir unha educación pública de calidade, igualitaria e non sexista, na que a igualdade e a diversidade sexan eixos centrais de todos os currículos, materiais e actividades, na que exista unha educación sexual dende a primeira infancia e adaptada, xeitada a todas as idades, que propicie o desenvolvemento libre e saudável da propia sexualidade, a normalización e a celebración da diversidade, e unha vida e unhas relacións afectivos sexuais baseadas no respeto, na igualdade e no cariño. E tamén facemos folga de mulleres para exigir unha vida sen violencia e para demandar que todos os recursos económicos, sociais, médicos, judiciais e políticos se coloquen ao servicio de garantir este dereito básico a todas, para deixar claro que non aceptamos ninguna medida que non sexa integral e radical para proteger as nosas vidas das violencias machistas, para que se elimine calquera contido sexista ou discriminatorio no ámbito da comunicación e da cultura que legitime e alente esas violencias como a da agora. Facemos folga para que lles quede ben claro que reclamamos e exercemos o noso dereito a autodefensa en todos os ámbitos da vida, que sempre nos defenderemos e defenderemos as nosas irmás ata que a violencia sexan erradicadas. Se tocan a unha, tócanos a todas! Se tocan a unha, se tocan a unha, tócanos a todas! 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 Facemos greve, exactamente, facemos folga de mulleres para que os cuidados sexan asumidos polo conxunto da sociedade, para que a comunidade serva como ferramenta para construir vidas dignas, para transformar radicalmente a forma en que nos relacionamos co traballo, para combater o capitalismo e construir alternativa de vidas para todas, para exercermos o noso dereito a escoller en liberdade a nosa forma de vivir, de amar, de criar, de maternidade e de sexualidade, e para que todas e cada unha desas escollas conten con todas as garantías sociais para podernos desenvolvelas. Facemos folga de mulleres para que os poderes públicos se involucren nunha loita sen cuartel contra a industria da traca. Facemos folga de mulleres para que os gobernos deteñan e revertan a situación de abandono e destrucción do medio rural. Faremos greve de mulleres ata que unha reforma laboral con perspectiva verdadeiramente social e de xénero impoña a obrigatoriedade de convenios colectivos e transparentes que erradiquen a fenda salarial, a precariedade
o teito de cristal, a división do traballo por xéneros, o chan pegañento e a feminización da pobreza. Facemos basta ilegalizar o Partido Popular, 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 ilegalizar o Partido Popular. Facemos e faremos greve de mulleres a que os homens perdan os seus privilegios. Facemos e faremos greve de mulleres ata que teñamos a convicción de que as nosas vidas son nosas, os nosos corpos son nosos e o mundo, este mundo tamén é noso. Por todo isto e moitos máis, aquí estamos as mulleres galegas facendo esta greve 8 de marzo. Temos a forza de determinación para facermos que este mundo sexa tamén noso, máis igualitario e máis xusto. Mulleres, compañeiras, compañeirazas, a revolución será feminista ou non será? Está ben, hoxe sempre, abaixo o patriarcado capitalista e colonial. Como iso de o eixo do mal? ¡Antipatriarcal! Ben,